todas nuestras fuerzas y de un xeito ou doutro ímolos botar de onde están, ímolos marcar. Acabouse o saqueo. Hoxe é o principio dunha movilización que debe de ser permanente e no inmediato, despois do verán, debe de concretarse nunha nova folga xeral para rematar con seus abusos. Quedou de última hora ter unhas intervencións máis curtas. Hoxe ten que ser o fin dun sistema, do sistema capitalista, o principio do fin do sistema que é o culpable deste roubo que estamos a sufrir permanentemente. E quero, e isto vou no leer, tamén decir que hoxe ten que ser tamén o principio do fin dunha xustiza española, dunha xustiza española que permite que os culpáveis deste saqueo estexan ceibes, estexan libres, mentre que permitan que o pai desa señora que se permite decir que se jodan a todos os traballadores e traballadoras estén libres. Principio do fin desa xustiza que mentre se está a permitir que isto aconteza, condea a compañeiros e compañeiras das centrais sindicais hoxe convocantes desta movilización a penas de cárcere por defender os dereitos dos traballadores. Mais, e se arremato, que non esquezan, que non tenten moito a sorte. Este pobo, vos, sodes o mesmo pobo que non duvidou en prenderlle lume aos castelos para rematar coa tiranía.